Ola, teño aquí nas mans un instrumento do que nos contou cousas Flor da Maquía, un gaiteiro que vivía en Poulo. Chámase unha pipa, unha gaitiña, está feita de sabugueiro, pois os nenos construíran facéndolle uns buratos con ferro quente e despois poñíanlle unha palleta como a da gaita feita con dúas tiriñas de cana. Este instrumento pois tamén existe na zona oriental, pero feita de castiñeiro, de codia de castiñeiro. Entón, pois, esmagándolle a punta a unha poliña de castiñeiro, a codia, pois queda igual, é unha lingüeta dupla, tamén lle chamaban ali pipas ou gaitas de castiñeiro. Este instrumento feito de sabugueiro ten este son. Sabedes que non ten nada que ver co das nosas gaitas, pero sí que ten que ver co de outras gaitas de tubo cilíndrico e de palleta, como por exemplo a Muset Barroca ou a Small Pipe, gaitas deste tipo que existen nalgúns países europeos. Bueno, pois coa teima de levar estes instrumentos dos nenos a instrumentos de adultos, pois como fixemos coas gaitas de cana, non? Gaitas de pallón que construímos en buxo, pois con distintos bordóns e que se pode tocar con calquer outro instrumento pois temperado, pois quixemos tamén facer unha pipa destas, como as de sabugueiro. Entón construímos unha pipa, pero un pouquiño máis complexa. O punteiro é exactamente o mesmo, é dicir, é un punteiro cilíndrico, un punteiro que leva unha palleta, e neste caso está afinado en re. En realidad o seu son non se diferencia moito do dunha Muset Barroca, porque teria que ser unha Muset d'Amour, unha Muset afinada en re, non como as de sol, que son o normal. Entón, bueno, este punteiro ten este son, a ver... Se o poñemos co bordón grave, co bordón en re, podemos tocar unha muñeira de Andrés de Vilamayor, por exemplo. Tamén ten un bordón na quinta, porque de algún xeito, para construir estes bordóns, inspirámonos naquela gaita das cantigas, de 4 bordóns, naquela gaita medieval, e os medievais pensaban que os bordóns, é dicir, as notas que mellor consonaban, eran os que estaban na tónica, na cuarta e na quinta. Entonces aquí puxémoslle un bordón na quinta pequena, na quinta aguda, e desver este bordón. E tamén quixemos poñerlle un bordón na quinta, pero grave, que é este de aquí. Que xunto cos outros dous de antes, pois fai tamén unha linda combinación, veredes?
Tamén quixemos poñerlle un bordón na cuarta, porque é un intervalo moi bonito, sobre todo para algún repertorio galego que fai a tónica nesa nota. Xunto co bordón grande sonaría así. E así é como sona esta pipa galega inspirada nos instrumentos dos nenos, nas pipas dos nenos e tamén nas musets barrocas.